Veña, por favor, previdos. Deixaronme aí o aparato ese, cada vez que hai que pararse me avisan por aí. Estamos grabando, silencio. Silencio. Xa estamos de la vista. Vexo. Todos os días, non queda máis remedio. En la guarida del amor me molas, dame tu mano, enciende mi vela y dame tu calor. En la guarida del amor tú me molas, dame tu mano, enciende mi vela y dame tu calor. En la guarida del amor, en la guarida del amor. Busca, estánche pedindo outras. Outras! Como que outra, home? Que queren é a mesma canción outra vez? Un momento, que xoín, que xoín. Esperade que lle dou a volta ao casé. Perfecta. Viño en la guarida del amor do grupo Alfaíta. Alguno deles? Vale, vamos a dar unha voltiña. Grabando, silencio. Y acción. Queríamos, o sea, traballar con colegas, facer un produto moi barato para tempos de crise, e facer comedia, que é o que queríamos facer, despois facer comedia daqui, certamente gamberra, pero tamén moi galega, non? E entón, por casualidade, fomos chegando... non podía haber exteriores, non podía haber moitas cámaras, non podía haber... E ao final demos co formato casi de casualidade. Non é a primeira vez que traballo cos pilotes, xa empezamos nun programa que se chamaba Zapping Comando e despois deso veu Ar Galicia, que foi así a colaboración máis longa, e aí creo que xa nos desvirgamos uns aos outros mutuamente a base de animaladas. Parece que levo uns sacos aí. Veña, pues por favor. Os actores xa estaban escollidos antes de ter o personaxe, prácticamente. A idea era facer unha familia tipo, un entorno tamén moi normal, un bar, unha casa, un lugar de traballo, e os actores xa os tiñamos porque traballamos con eles xa moitas veces. Lino, contame eso do superhéroe e o mito da Terra. Comedia, pois, é verdade que para min é un medio bastante natural e entón, desde o primeiro momento, sabía que iba a funcionar ben. Quizáis non tanto como está funcionando, por sorte, pero sí, tiña claro que iba a ser un bo material, un bo traballo, non? Eu prácticamente cando os dirixo, pois pouco lles digo, porque Manqui ten moi pillado a Anselmo, porque Fede ten moi pillado a Moncho, porque Patricia ten moi pillado a Elvira, todos teñen moi pillado o seu personaxe, e hai moita química, moita conexión entre nós, entonces a veces escribes a pareles, claro. Sempre. Vale. Sí, miro aí grabando. Todos os personaxes teñen xa a vida propia que moitas veces supera ou empuxa aos propios guionistas na hora de crear, non? Estamos grabando. Silencio, por favor. O acerto, como directores neste caso, foi escoller os mellores actores que podíamos escoller. E despois xa deixar que eles, que saben cal é o seu personaxe, cal é o seu papel, aporten todo o que podan. No deseño de Moncho, é dicir, é un pai de familia ben intencionado, que se lle cruzan as cousas por culpa dos seus amigos, botarate, a súa familia tal. Pero, en realidade, era Fede. Dixemos, bueno, vamos a poñer a Fede aí, falándolle a xente dos seus problemas cotiás, e a partir de aí naceu un pouco Moncho, porque Fede é moi parecido. Sí. Grabando. Nada máis que tens que buscar unha historia interesante e un protagonista con gancho e que enamore o espectador. Mira, eu sou un heroe da clase traballadora que di as verdades que todo o mundo quere escoitar e que saca a súa familia adiante neste entorno hostil de Lameiro, que é, como quen di, o salvaxe oeste. É un tipo moi básico, moi primario nalgúnas cousas, pero á vez tamén con un universo e un fondo pois bastante, non sei se surrealista ou con
digamos, con outras realidades paralelas, non, na súa cabeza, un pouco como a todos os habitantes de Lameiro. Monchiño, pero non te das conta que sempre falo o mesmo, home? Sempre falo o mesmo, que te obsesionas cas cousas, só. Eu? Que me obsesiono eu? Obsesionaste. Obsesionaste ca cultura china. Co ciclismo. Acabou, veña. Cas desbrozadoras. Non me digades que non é unha maravilla, Que boa parella facemos. Co nudismo. Mirade para aquí. Co travestismo. Este ano non fui ao barato e comprei unhas medias de sartén e un ligueiro negro. Cos góticos. Pero, home, que faz ti toleaches? Obsesionaste e convertes a miña vida nun inferno. Moncho é o Homer Simpson de Lameiro. Un discurso do personaxe que é moi común de escoitar tamén nos bares, de xente que fala de sair do atraso, de que ten medidas para o progreso, para arreglar o país, para todo, pero realmente o que lle gusta é este mobilismo de quedarse onde está. Sin embargo, ten esa fantasía, é o que se chama un quimerista, non? Un tipo que continuamente está pensando en que podo facer para destacar, para facer un negocio, pero ao final é sempre unha ruína, non vai a ningún sitio. Mira, que faz ti aquí? Non tiñas que estar ata dentro de media hora, por menos. Si nós en 20 minutos rematábamos la faena, Elvira! Pobre, coñécese que non resistiu tanta emoción. Así é todo. Que tan complexo é o ser humano por dentro. Que hai aquí dentro? O viño e o churrasco. Eso é, digamos, o altar fundamental de Moncho, non? Churrasco! A ver, churrasco de pavo tipo vino con salada 0% materia graxa. Para mí. Vale. Churrasco de poni con guarnición de flocos de millo e pan con nocilla. E para papá, churrasco de porco tamaño XXL, Moncho é un animal, é un ignorante en casi todas as facetas da vida. Pero no tema churrasco, eu afirmo que é unha das máis altas autoridades que temos no país. Cando falo de churrasco, saco para fora toda a poesía que levo dentro. A mí non hai Dios que me deixes en churrasco, eiches? Vou acabar agora mesmo con esta merda de crise e darai que a pariu. En parte pode ter algo que ver comigo nese sentido porque son moi amigos, tevo un moito comer. E o churrasco é fundamental. E o viño tamén. Este é o mellor que hai, A veces intenta, digamos, erixirse el como o pater familias, o cabeza de familia e tal, pero no fondo non. No fondo aí a que leva a sartén de mando é Elvira. Summertime and the living is easy. Fish are jumping and the cotton is high. Nas personaxes que faz sempre hai unha parte de ti, porque se non a min daríanme papeles de Jane Austen e sempre me dan este tipo de bravas. Entonces imagino que en todos os papeles que faz deixas unha parte de ti. Home, que se non está sempre igual, hai que dar un aire. En Argalicia xa éramos parella Federico e máis eu, cambiábamos de nome, o que foi un problema cando empezamos a gravar era visto porque lle chamaba Paco todo o tempo. Ela era a víbora, eu era o camionero, e, pois, nada, xa supoño que nos veu ben tamén para ir collendo un pouco de traballo xa para agora para Era Visto, e non sei, somos un matrimonio simpático, penso, a xente gustalle. A miña Elvira é moi práctica, é máis ben un pouco materialista, todo o contrario a min, que son un romántico soñador. Será por eso polo que facemos unha parella tan ben compenetrada. Grabando. Hola, que tal, Elvira? Tómalle un vermú, muller, que invita a casa. Non podo, Puscas, estou de servizo. Que tal, que estou de servizo, Moncho! Eu creo que é unha muller emprendedora como moitas en Galicia, que sabes que si non hai traballo, pois quedan na casa, pero que se o hai salen a gañar os cartos, a vender botes de tupper ou a vender produtos de limpieza, se fai falta. E Elvira un pouco así. Igual se mete a policía municipal que a desbrozar montes. Peguei un chimpo, subín o eucalipto, collín a motosserra e rirra. Problema resolto. E despois,
Fomos ao Puscas tomarlle uns chopitos para celebralo. Eu identifícome, pois, supoño que no arranque que ten Elvira de non quedarse quieta e de sair para adiante en calquera situación. E a ti teñeme que xirar e así. Sí, mano así. Mano así. A ver, así. E te doy. A estos dos así de... Así. A modo... Controlade vos, Sí, bueno. Tipo, chegase un pouco a parte de atrás. 5 y acción. ¡No te resistas, Tola! ¡Todo me normais! ¡Luz de ¿Qué pasa por los descerebrados? ¡No te quedas! ¡Estamos unidas! ¡Estamos unidas! ¿Dónde vas? ¿Dónde vas? ¿Puedes de saber qué pasa con estos descerebrados todos intentando desprogramarme a mí? Cortamos. Hostia, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Pues parecía que te machacó de verdad. Bueno, quedó de la hostia. Elvira eu defino como brava do país. É unha muller destas que hai tantas no noso país que ela tivo que tirar para adiante, ten que tirar e traballa, ponse no que lle faga falta, despois ten ese punto de mala leche, así que tamén arranca un pouco, e despois ten tamén un punto cariñoso, xa, eu creo que é unha muller moi completa. ¡Todo el mundo fuera de mi casa! ¡Borrachos! ¡Parásitos! ¡Peña! ¡Desgraciados, degenerados! ¡Veña a rayar as vosas casas, home! ¡Fora daqui, xa estou cheo de xente! E ti onde vas? Eu mato! Oh! Peña, vai pro galiñeiro! Que... Onde vas? Onde vas a cair? Isto, porque aprendas a non ter máis. Toma! Xa está. Cariño, voume a duchar. A ver se amañá destíalo o neno un pouco o salón, que isto está feito un asco. Pois Elvira con Moncho teñen unha relación que se queren moito e tamén por iso lle tolera todas as tolerías que fai Moncho, non? Pero, bueno, teñen ese punto un pouco de nai-fillo, eu me considero. Ala, vente para a camiña e descansa, que mañán tes que madrugar. Xa, que atractiva estás, A miña geixa. Pero que dis, papá? Hai un amor profundo. Eu estou convencido que hai un amor profundo porque non é a parella que leva toda a vida xuntos e que se cansaron un do outro. Non, a súa Elvira quere. Tipo, ¿no? E xa verás. O mundo de Kevin José. Hola, benvidos ao mundo de Kevin José. Kevin José, que son eu. Esta é a miña historia. Está na súa historia e punto pelota, O sea, él vive no seu mundo de videoxogos e de non enterarse de nada. E aí está, non sale de aí. Merda, mataronme! Kevin é fanático de Santa Comba, dos pubs de Santa Comba, é un fanático, e ese sitio que hai en todos os lugares que é o botellón. Que a xente que non pense que é unha botella grande, non, é un sitio onde quedan os chaves para beber pois un chilisquiño máis barato, que non está ben beber por aí. Podía quedar na casa vendo unha película ou vendo Era Visto, pero creo que van despois de ver Era Visto. E os colegas, Milucho, eses son os pilares básicos. E os seus pais. Normal. E se van os teus amigos e se tiran por un barranco abaixo, ti vas atrás deles, non? Claro. Ou non te acordas cando Milucho se tirou pola canteira abaixo? Fun eu detrás. E o día que Cabanas colleu se tirou polo acantilado, aí fun eu detrás. E logo o día que Cristian da Chousa se tirou polo pozo, fun eu tamén. Papá, a amistad sempre por diante. E eu despois. Pregúntome a adolescencia que tenían estos, os zopilotes, pero bueno, espero que non fora así como a de Kevin e espero que non. Isto é unha esperanza que teño que preguntar, Imagino aquí a pasar isto. A miña foi boa. Non foi como esta, a verdade que non lle meto moito da miña adolescencia aquí a Kevin José. Teño un problema. Ai, Eso. é que me metín isto no nariz e ahora non sei como sacalo. A mí que é moi agradecido, eu paso estupendamente. Eu veño aquí a facelo e... Vamos, tardan os días de que chegue pa vir a gravar. Creo que é o que máis disfruta de todos os actores. Pasa o Bárbaro facendo de Kevin,
disfrázase de mil cousas. Cortamos. Secuencia feita. Kevin pasa a poñerse o seu vestuario normal. Mañana hai masturo, E pasamos a 14:02. Kevin é o que ten máis cambios e pasa de gótico a... Vamos, ten unha chea deles. Aquí non hai moito tempo tampouco para montar as cousas, entón ten que ser rápido e eficaz. Mira para él. Parece un corvo tiñoso, carallo. Mira. Ai. Somos vaqueiros e facemos cosas de vaqueiros, papá. Somos auténticos cuadreiros. Kevin, me imagino que en algún momento irá madurando, eu creo que dentro de 20 anos ou así, pero él sigue buscando a súa ansia de saber e por querer ser boa persona. Está nesa loita continua. Papá, que sentido ten a vida? Eu que carallo sei, Kevin. Entrar na cabeza de Kevin non debe de ser nada fácil. E xa se entra, xa non sales. É moito máis difícil salir que entrar. Orienteino máis que nada. Dixenlle, Kevin, ti non tens cabeza para andar preocupándote polos problemas da humanidade. Home, descansa. Ben falado. Eles teñen as súas conversas no cuarto de Kevin. Aí é onde vemos todo ese universo de Kevin. É como Moncho intenta entrar nel, darlle os seus consellos. É difícil, non? Difícil convencelo, pero, bueno, ao final é máis ao revés. Kevin acaba os levando ao seu universo máis que ao revés. E despois este cartel na porta, non molestar, estou moi triste. A ver, a ti pasa algo toda a vida, a ver, que é? Pois iso, papá, que estou moi triste. Hai que querelo como é. Non o vas tirar, vai así. E hai que querelo. Mamá, mira o casco novo que comprei, mira, non rompe. Elvira con Kevin é permisiva porque é o seu neno, entonces ben ve o que ten. O sea, non se engana, sabe o que hai, listo non é. Pero ten momentos que a sorprende incluso. O sea que hai que querer, ora. A ver se va a rachar o casco, home. Ah, pois é verdade, espera que o quito. Aí vai. Non, Kevin! A relación que podan ter os pais con Kevin no tema de zoscarlle, no caso de Kevin en particular, isto non que nadie lle zosca os fillos, pero este sí, este mereceas, porque xa ten os seus anos, non é un neno. E mereceas, eu creo que sí, pero a mellor de tanto darlle tamén é o porqué de que sea Kevin así. A patilla é o que ten. Acaso estou eu crispado? Crispado está o mar en Finisterre, payaso. Crispado está... Pasa para cá, que non te quero ver diante. A familia, con todo o botarates que poden chegar a ser e todo o excesivo que poden chegar a ser ás veces os seus comportamentos, a familia de Moncho e de Elvira está gobernada polo cariño, polo amor. O sea, aí nos fixamos moito nos Simpson, que son unha familia descerebrados en moitas ocasións, pero que cando fan o amor, sabes? O pai e a nai, o sea, quero decir, quérense moito. E co fillo igual, co fillo estánlle pegando golpes a mitad dos capítulos, pero en realidade ves que por debaixo sempre hai un cariño, é unha xente que se quere moito e que viven xuntos porque se queren moito. Marcho ao traballo. Benvidos á casa de Elvira e Moncho. A casa de Moncho e de Elvira e de Kevin é unha casa real. Ben, aquí temos o salón onde se grava, bueno, as secuencias de salón da familia. Vedes aquí o espacio que somos ter de fondo do decorado do salón. En este mismo espacio gravase a Casa Anselmo. De un lado está a Casa Anselmo, que agora mesmo xa non está montado ese decorado, e do outro lado temos o salón da familia. Vamos a coñecer o cuarto de Kevin José.
Cuidado que hai material por todas partes. E o cuarto xa existe e nos ambientámoslo, damos un pouco de vida, de que se pareza ao estilo que podría ter Kevin José, con cousas de artes marciais, de motos, de equipos deportivos, un poquinho buscarlle a identidade dos personaxes tamén no decorado. Os calzoncillos do equipo ciclista de Correos. Os oficiais. Andy, en canto de gravar nunha casa de verdade, pois ten certas vantaxes, sobre todo que ten moita vida, temos a vivenda existe, ten os seus mobles, e dalle como moita verosimilitude aos espazos. Isto é o garaxe da propia casa e ademais é o garaxe onde Moncho nos conta as súas historias. Secuencia 1. Garaxe interior día. Papá está só no garaxe e fala á cámara e di: víase vir. Merda de frase isto. É como vou falar eu á cámara? Pero onde se viu que un tipo fale á cámara? Pretende que eu lle fale á cámara? Non, é unha merda, home. Isto xa o quitamos, xa non va para nada. Veña, fora, ala, arrañala. Moncho, que merda é isto? É que tiven que cambiar o texto sobre a marcha, porque no guión original vostede parecía como un déspota que me maltrataba e me humillaba, e iso... Así como un déspota. E di a verdade, Moncho. Cando te maltratei eu a ti, Cando? Cando te humillei eu a ti na vida, Moncho? Nunca, don Anselmo, nunca, jamás, por favor. Don Anselmo é o típico personaxe para min imprescindible como contrapunto en calquera... é un contrapunto necesario no humor, non? Hola, amigos. Son Anselmo López, de Suministros Anselmo, e quero explicarvos as 3 reglas fundamentais do bo empresario. Organización, disciplina e trato humano cos empregados. Imbécil, limpes os zapatos. Hai que andar en riba deles. Quere dar a sensación de que ten moita man esquerda con don Anselmo, non? Moita confianza, que é o seu home de confianza, non? Ele é un home de mundo, comprensivo. Está mal que o diga, pero come da miña man. Pero, en realidade, don Anselmo utiliza a Moncho para cualquier tipo de coartada. Ao final, Moncho acaba sendo o que as paga, non? A cabeza del turco, pero el teñe cariño. Ten que haber alguén que sexa verdadeiramente malo e que se distinga dos demais pola clase social, polo xeito de vestir, incluso pola maneira de falar. Eu penso que é un personaxe tal vez o máis políticamente incorrecto de todos, aínda que os demais din auténticas barbaridades, son posiblemente socialmente máis aceptadas que as que di don Anselmo, non? E toda a teoría sobre a condución feminina queda resumida nese refrán, penso xa que medieval, que di: muller ao volante, perigo constante. Oh, indios salvaxes, cun corte de pelo como aos micos, con ferros colgados pola cara e cuns pratos aquí nos beizos que nos estiraban ata os pés. Xente ridícula, Kevin. Se o goberno quere subirme impostos, eu voulle baixar os soldos dos traballadores e a ver quen perde, Moncho. Quen vai perder, don Anselmo? Quen vai perder? Os traballadores, como sempre. Moncho, non sexas egoísta, vale? Son momentos de crise, Moncho, para todos. E hai que arrimar o ombro, Moncho. Hai que arrimar o ombro. É a crise. Don Anselmo é un personaxe que, según os guionistas, hai capítulos nos que reza novenas con mamá, vai a misa, pero cando eles queren, don Anselmo chatea por internet e queda cunha tal Jenny que lle gusta que lle unten o corpo de nocilla. Don Anselmo podería aparecer un día en saya e camisón e ter fantasías homosexuales. Alegría, todo ceibe. Porro. Porro. Un porro trompeta. Non están pechados a decir, é que este personaxe é así, única e exclusivamente así. Non, en comedia podemos facer o que queiramos, non? Xirar así e de repente decir, pero a Terra sempre xirou así, pois hoxe facemos que xire así. Son malo, teño o corazón duro, son Mr. Scrooge. Que máis dá, home? Que máis dá? Cada un é cada un é como é. Cada un é cada un. O bar é a Champions League dos bares, como din eles.
se van cerrar un bar para facer este programa. No, o original do tema é que non imos encerrar a ninguén. No bar estou eu só. Porque o que mola é dicir, o sea, vos estáis... Madem, por terceira vez. Canta xente que me aquí, pensar que a xente na mesa non ten máis. Mira, Al Pacino é así todavía tamén, se non ten cacahuete non grava. Está como as galiñas ao millo. Apoio e van direitos. É simplemente unha rutina xa. Chove va. Vai ti saber quen foi. Sempre están comendo, porque Kevin tamén sempre está comendo bocadillos de nocilla, bocadillos de chourizo. Despois aquí no bar sempre están comendo, aparte do que coman aquí, pois tapas de callos, de pronto empanada que fai alguén, sempre hai comida, moita comida. E despois o que sobra, comémolo. Que ricos están estes callos. Vale, acabo con el mío. Cojones, por favor, non me veñan dicindo que son unha pervertida. Puscas é un profesional da hostelería. Cambia o serrín a diario, conserva o váter turco de pedales de toda a vida, que é garantía de higiene, e o viño que vende é purrela, pero de confianza, nada de química ni merda desa. Collemos a botella e devolvémolo, entendes? Devolvémolo a dona mamá. Pero é que está botando o viño branco na botella do tinto. Pois mellor, rapaz. Aí tes o famoso clarete do Puscas. Sí, señor. E aparte desto, botamos un chisquiño de auga para rebaixalo. Aí o tes, é para economizar. Para rebaixalo porque senón tamén emborracha máis, entendes? E fíxate, dunha copa de viño case temos unha botella. Este sí que é un segredo. A sustancia, o golpe definitivo, máxico, metílico. Un chorriño, Xa, pero iso non lle pode facer dano a alguén? Isto non, home, isto como lle vai facer dano a alguén se isto é o que che botan nos hospitais? Creo que Kenneth Branagh non faría un Puscas millor. O sea, non é unha cuestión de ser millor ou peor actor. É que hai unha comunión exquisita entre o actor e o personaxe porque foi creado desde o coñecemento. Nós xa fixemos a Puscas sabendo que Touriñán ia abordar a Puscas, e efectivamente borda. Contovos unha cousa, o primeiro que me contaron é que eu iba a facer de carteiro. Pasa que despois, estas cousas non sei se poden contar, pero despois, como se gravaba as tempadas todas anteriores, gravámolas na sala de estar, que era un local que tiñamos nos en Carral, pois coincidía mellor que eu fora ao do bar. Como xa estaba ali, non tiña que andar indo para un lado e para outro. Creo que Víctor iba a ser o taberneiro e eu iba a ser o carteiro así de entrada. Pero que eu creo que foi un acerto. Vou vos dar uns conselliños para ligar. O primeiro é ir ben presentable. Sen ducharse, non fai falta ducharse. Bueno, cada un que se duche según as súas necesidades. E tamén ir barbeado. Iso sí, despois de pasar a máquina, mangarlle ben after safe. Iso é fundamental. Eu boto deste. Sí, garrafón. Dá un cheiro e un toquiño a bravío que as volve tolas. Xa sabedes, mozas, se queredes coñecerme, son Puscas. Podedes vir por aquí, polo bar de Puscas. Lameiros en número, carretera de Santa Comba, kilómetro 18, despois da gasolinera, man esquerda. Eu síntome cómodo. Eu criei-me nunha taberna e daquela é como a estar na casa. Na que eu me criei, a verdad que era outro trato. Era un trato a unha muller, miña avó Pilar, que estaba ali detrás e era taberneira, nai, avó e tal, pero para todos, Pos da casa, mas pos que viñan de fora. Miña avó era moito mellor persoa que é Puscas, quero dicir, eu conozo moitas tabernas como a de Puscas, ou conozo moitos barman ou taberneiros como a Puscas, ou parecidos, ou peores. Moito falar de terrorismo islamista. Pero dígovos unha cousa, o botellón é moito peor. Non exageres. Como non exageres? Vamos a ver, ti pos unha bomba e matas 20 ou 30, ou é tú. Pero están estragando a nosa forma de vida. Por se non sabes apuntar ca caralla, atarlle un punteiro láser, entendes? A ver se mexas por dentro, que o burato é bastante grande. A ver, Cuqui, eses callos. Xa van os callos, xa van. Coño, hortoiros, coño, que panda de parásito. Eu digo unha cousa, Moncho. Eu teño me deitado con mulleres menos atractivas que este chico. E pasando. Eu creo que esa frase non vai co meu personaxe, pero... Bueno, personaxe, nin que personaxe, home. Aí telo viño, é o que din todos os taberneiros. Xa, pero que eu pensei
que o meu personaxe podría ter máis matices, non? Podría ser taberneiro de día e vingador de noite. E que metes estas pelotas, Steven Spielberg? Vas ir gravar afora, á rúa. Isto a carallo, vou sacar o vergallo e vou botar daqui a todo. Entendestes? Moinantes, coño. Que vivides á conta de todos. Os do audiovisual, subvención. Fora daqui! Óscar dorme aí, xa vive, fai toda a súa vida aí, daí non sale pa nada, pa ningún lado, que é a vida de moitos taberneiros, Eu creo que antes falábamos de miña avó e poucas veces saiu detrás da barra desde que empezou, desde que se meteu ali hasta casi que morreu. A rutina é a seguinte. Abrimos ás 6 da mañá, porque veñen a almorzar os camioneros, un chispazo de caña. Ás 8, chegan os traballadores do polígono industrial, que o que toman é maioritariamente café con gotas. Ás 11 chegan os funcionarios. Aí xa é café, croissant, tapa de tortilla e partida de tute, botan xa hasta unha media. A sobre esa hora tamén veñen os rapaces da escola. Aí Fanta e porros. Os porros xa os traen. E botámoslo serrín, pero do normal. Porque o de olor a eucalipto, ese só é para cando hai vomitones. E despois, pois, facemos os callos, facemos a caixa e adulteramos o viño. E a iso das 3 da mañá, pois rematamos. Eu creo que necesita máis a Lino e a Moncho que a súa familia, non? É un tipo que vive detrás da barra, non lle fai falta nada máis. Teño moitos, joder. Di un. Por exemplo, cousa que máis me apasiona na vida é poder estar na horta, cos pés metidos nun caldeiro de hoja quente, ca escopeta de balís tirándolle tiros aos gorrios. Eso sería felicidade absoluta, entende? Un bar pode ser todo o que é o Puscas, creo. O local social deles, o centro de reparto de Lino. Un día convertese en karaoke, outro día convertese en local das festas do povo, outro día... Eu creo que cousas peores se ven nos outros Puscas, nos outros bares que son semellantes a estes, por aí, por Galicia. Eu penso que acontecen cousas bastante peores, Este menito sabroso, este... Vamos, ¡Ey, ambientazo, Puscas! Eu creo que nesta tempada, na última, é onde se está convertindo en cousas máis extrañas, sabes? Estamos grabando cousas como que é un tanatorio. Culpa vosa, cona. Dios. Dirección postal de Moncho, Rúa Orquesta Panorama, sen número. Moncho de Lameiro. E o millor é quen o manda, mira polo outro lado. Colexio Fernando III, Orquestra Panorama tamén. En vez de levarlle un man, danlle por correo. Aquí tes, Moncho, o de sempre. 3 facturas e unha multa. Sabes de sobra, Niniño, que non me importa que me abran as cartas porque xa hai unha confianza antes destes días, pero eu prefería que me levara o correo á casa, non ter que vir buscalo aquí, non por nada, Pusquiñas. Xa, pero eu sou máis do sistema de entrega centralizada, porque así hai menos posibilidades de extravío. O sistema de reparto de Lino é innovador, pero non é innovador. Eu recordo que a mesma panadería onde eu ia buscar o pan tamén era a oficina de correos que tiñamos no pobo. E, polo tanto, chegabas ali, collía o pan e te dicía, mira, non irás para casa, non irás, podes levar a Mengano isto, podes levar a Zutano isto. E entón, quero dicir, realmente é algo que xa existía. O Lino é o que estudiou algo máis que os outros dos tres, é o como o universitario do grupo, o que hai que escoitar, non? Necrofilia. Xa a propia palabra o di. Necros e filia, que é amigo de comer nécoras. A lástima que escollese a profesión de carteiro, porque mira que puido ter chegado ao que el quixese, a conselleiro ou a presidente do Real Madrid. Pois logo todo apunta, Moncho, a que teu Kevin se está convirtindo nun activista antisistema. Anti que? Antivista. Antisistema. Puscas ás veces anímase, intenta ser como a Lino, querer dar explicacións, pero non lle sale. Non lle sale, é moi animal.
Sí, pero que sistema, que sistema? O sistema, Moncho, o sistema en xeral, non, Lino? O antisistema vai contra todo. Contra o sistema capitalista, contra o sistema comunista, contra o sistema de pensións, contra o sistema métrico decimal. Dentro do que é o pobo e o seu ambiente, pois como que se ven arriba e é un miña xoia, pero con ínfulas de ir a máis, non? Eu definiría ali no iso perfectamente. Un miña xoia con certa información, aínda que non moi clara. És médico, tío, ou que? Non será. Pero cantos anos leva Lino abrindo as cartas cas análisis de todo o lameiro? Algo ten que entender, Moncho. A mí Lino intenta ser un pouco a imaxe do digamos, do máis listo dos tres, non? O tipo máis leído, sobre todo leído polas cartas que lee, as cartas da xente de Lameiro, que as lee todas antes de repartilas. A ver, Lino, ti por que crees que abre as cartas de todo o mundo? Para entrarme das súas vidas e así evitarlle disgustos. Error. Para vivir outras vidas, Lino. Para cambiar unha existencia, a túa, que non che enche por completo, Lino. Cando estás metido nun proxecto de tanto peso televisivo, social, sabría como calificalo, como foron os tonechos, non? Pois a veces é moi difícil sair dai, non? Non por ti, senón porque a propia xente a veces pois costalle verte de outra maneira. Tranquilo que non che vai doer nada, é un momento normal. Está listo, sí? Va. 1, 2, tranquilo. 1, 2, 3. E para mí, bueno, pois será isto, pois foi un pouco aire fresco, non? Por renovarse. Cuidado. Non foi nada, non foi nada. Peor foi que esguinzou o pé. Peor non foi morrer, é que esguinzou o pé. Madre mía, qué selección. Mira, he querido las fotos. Mira, que no morde. Isabela, macho. Cuerpo a cuerpo. Out, cuidado. Kenny G. Bueno, cala que te teñen a ti nun CD na roda. Estás tú allí, el da túnel. Ah, sí. Eso vería de carallo. 1, 2, 3, no. ¡No! ¡Punta! ¡No te cortes! ¡Baixa polo brazo! ¡Ahí va! ¡Ahora! ¡Vai! ¡Sin ver! ¡Despacio! ¡Ahí va! ¡Mira! ¡Agora aquí! A realización de Eravisto é, bueno, ten un punto de vista totalmente teatral, non? Sempre traballamos con unha óptica moi cercana ao punto de vista de unha persoa. É como, bueno, un pouco de transmitir o que a sensación que tería unha persoa vendo unha obra de teatro. Os extras de toda a secuencia, sempre que hai figurantes, somos xente do equipo. Non é realmente por aforrar no caso dos extras tampouco, é que unha cousa tamén dos directores que lles gusta esta complicidade que hai co equipo, eles mesmos saímos moitos dos que traballamos aquí, pois hai a maquilladora, a xente de dirección, pois gusta... Coñecemos ben o proxecto, levamos moitos anos facendo, e queda... Non sei, entramos ben no xogo, millor, dos personaxes, da estética da serie, de como deixámonos guiar, e sempre lles gusta un pouco facer este guiño de que o equipo forme parte sempre tamén da imaxe, do que rodea os personaxes. Ya, que maneira de chapodar, Es que pasan moita necesidade na súa casa. Claro. Con esta xente é maravilloso. Non hai problemas que se fagan demasiado grandes. A ver, saca. Non, por favor, non me andes na pirola. Pero teño que ver, xa, home. Que me doi moito. Pero por iso teño que ver, xa. Pero que me dá vergonza. Pero vamos a ver, son a túa nai que hai un... Pirola e caralla son palabras que funcionan moi ben. Alta comedia. Por noso público, sí. Traballamos con Alfonso Zarauza no guión dunha película. Na propia película aparece unha secuencia de como se grava Eravisto con Patricia Vázquez e Marquitos. E é moi gracioso porque esa secuencia despois a fixemos na serie. Entón se pode ver o mesmo feito en cine e o mesmo feito na serie. Cortamos, feita. Moi ben, pois pasamos a 28:08, Kevin cambiou de vestiario. Tú e yo, que somos?
amigos. Sí. Vecinos, vecinos. Bueno. Usted es el jefe de mi padre, Sí, ¿no? pero quiero decir, Kevin, que somos en lo universal. ¡Cristianos! ¡Españoles! Kevin! ¡Españoles! Quedábanos un día libre, ou tiñamos unhas horas libres e dixemos, animados tamén por los actores, dixemos, oye, por que non facemos un capítulo en castelán e tal? ¿Sabes lo que haría yo? Le ato una cuerda a la argolla y lo llevo a la feria del ganado. A humillarlo. Eu non noto que este en castelán cando escoito pareceme galego no fondo porque teñen a firma fonética, me resulta moi... Bueno. Como un animal. Y después al prado, a montar vacas hasta que se cansa. ¿Y si le gusta qué? En vez de castelán parecían que eran vascos enfadados e nos daba a impresión de que estaban moito máis crispados do habitual, ¿no? En galego teñen así, como parecen máis naturais e máis humanos. Mamá, a mesa está lista e a cea preparada. Mira que angulas che fixen. Quita máis de diante. Non as quero botallas os cans. Das novedades desta temporada hai que por primeira vez incluímos a dous actores novos. Gracias a este equipo humano se cumple, se fai realidade o soño da miña vida. Ser a nai de Manuel Manquiña. Estaba contando os días, os minutos, os segundos. Non me chegaba a hora. E xa está aquí. Gracias, man. E a Farruco, que vai facer del mesmo na propia serie. Farruco, di unhas palabrillas, bella. Vai. Felices festas e próspero ano novo. Xa está. Bueno, e unha novedade é que Puskas cambiou de bar, fixo reformas no bar, porque no bar no que gravamos as anteriores temporadas, pois pechou. E entón tivemos que buscar outro bar, porque o bar existe. Entón tivemos que andar buscando outro bar que máis ou menos nos cumplira certas condicións para poder gravar nel. Mostrador ten que ser de Carballo do País, polo menos. Mellor, Moncho, mellor. É formica tipo roble macizo. Límpase só. E mira pa aí. Esos cristales que parecen cristales non son. É metacrilato tipo fantasía. E despois temos un personaxe novo que nos gusta moitísimo que se chama Ramona Comaneci, que é unha estudiante transilvana de intercambio que ven aquí. E non vos digo quen é, pero... Recordos de Galicia. Redacción en galego escrita por Ramona Comaneci. Galicia é un país de casas de ladrillo vista e tetos de uralita, sen retellar. É moi simpático. Que a pobre actriz maravillosa. A pobre cree que vai a un sitio maravilloso, sai Transilvania e aparece en Lameiro, criatura. Aí Elvira, nesta nova temporada, ten aí un capítulo que se vai de vacacións a Mallorca cas colegas e que hai un conflicto ao redor. Ai, filla, Carmucho, isto sí que é vida e non o que temos nós en a mente. Ai, cala, muller, cala. Na maioría dos capítulos desta tempada teñen un Kevin. Kevin Tuno, Kevin Rapeiro, Kevin... Ten de todo. Kevin José, el rapeiro de Lameiro. Kevin José, el rapeiro de Lameiro. Kevin José, el rapeiro de Lameiro. Hostia, vaya pescozón. Quen non teña na súa familia un que inventa vaqueradas moi grandes, eso é mentira. E calquera espectador de calquera parte de Galicia pode ver nun sketch de La Visto algo que coñece del ou dun veciño. Ás veces colles o xornal e hai montos de noticias que nos diríamos isto pasaría en Lameiro. O sea, é moi fácil identificar as falcatruadas que fan os de Lameiro con cousas que pasan na realidade. O espectador fía col que el coñece, eu creo que aí é cando empeza a funcionar o traballo que ti faz. Eu coido que está aí o éxito do mundo de Era Visto. A cercanía, o cotián, as cousas que todos temos referentes para que nos fagan rir. Eu creo que esa é a base de que funcione tan ben Era Visto. Claro, despois a xente viste e vos traballades, claro. Sí, é buena vida. É que nos rimos moito mentre gravamos, é que temos que parar a grabación, porque nos rimos, porque se ríe o equipo, entón, pois supoño que todo eso fará que a xente tamén lle guste, non? Se nós o pasamos ben, a xente vai no pasar ben.
enganchado, porque me gusta moito, porque aparte son moi amigo deles. Pero aparte por miña nai e miña tía, que se sale eso non hai outra cousa. Eu son de Kevin José desde sempre, desde o episodio 1. Quédome con Elvira. Eu penso que teñen un amor pasional irrefrenable. Eu cando saio do telexornal vou rapidamente para a redacción, porque o primeiro que aparece despois do telexornal é o tempo, e o segundo é a visto. Pódese dicir máis alto, pero non máis ancho.